palillando, non? Sí, de verdad que sí. Bueno, pois estas mulleres hoxe están a facer unha labor musical ao redor dos palillos para crear verdadeiras obras de arte, esas que logo perduran. A tradición, a historia, a innovación e a creatividade, porque hoxe, amigos e amigas, palillar é moito máis que facer sábanas, é moito máis que facer panos para levar no peto. Hoxe a creatividade é inmensa. Dicía unha palilleira, Ana Rosa Lista, que todo se pode palillar. E imos comezar cos máis pequenos, un desfile que seguro que vai gustar moito, están moi nerviosos, eses pequenos, grandes modelos que xa vexo, creo que están baixando polas escaleiras deste Pazo de Mos, e que con eles imos dar comezo a este desfile. Creo que temos por aproximadamente 400 mulleres e algún home palillando hoxe aquí, no Pazo de Mos. Recordarvos tamén a colaboración con Alimentos Non Perecederos para ONG Mos Axuda, esa labor que fan a cotío diariamente para axudar os máis vulnerables desta contorna tamén. E creo que van entrar, así que ese fortísimo, fortísimo aplauso para estes pequenos grandes modelos. A máis pequeniña que estaba moi nerviosa, fai moita calor, esa pequeniña modelo. É normal, que nervios, ademais comezar coa 18ª edición desta asociación, desta xuntanza de palilleiras de Mos. Estes nenos e nenas, como vas? Bien. Ti es Ali? Sí. Mira, pero ides super cómodos, guapos, con estilo, isto que é? A proposta para arrasar nas praias este verán, agora que estades de vacacións? Sí. Pois moi ben pensada esta proposta. Guau. Que camisa tan chula, isto sí que chulería. Date unha volta así para que vexan todo o encaixe que hai aquí nos brazos. Estás que rachas, polo menos, non? Sí. É o que ten ter esa cara, eses ollazos. Como te chamas? Martín. Martín, grazas por desfilar hoxe tamén. A ver, vou coa túa compañeira, que estás guapísima tamén. Como te chamas? Hanna. Hanna, e ti palillas? No. Pero desfilas, que dá gusto verte. Mira que pareo levas, ademais, do bañador. Como te chamas? Hanna. Bueno, mira, e a que cole vas? Al mestre Martínez Alonso. Moi ben, aquí ao lado. Pois moitas grazas. E ti, como te chamas? Allen. Bueno, e tamén estás... A ver, déxame que te mire. Date unha volta. Guau. Estes nenos son profesionais. E a vez, a máis pequeniña que se chama Vega e que ten cantos anos. A ver, Vega non ten ganas moitas de falar. Cantos? Vega, estás preciosa. E ademais, con todo para estar lista para a praia.
Así que, nenos, nenas, parabéns, podedes volver a pasar pola pasarela. Bueno, pois nada, comezamos con esa final de Desfilamos que onte foi extraordinariamente increíble. Tivemos o mellor de Mos, o mellor do talento, o mellor dunha pasarela repleta de creatividade, de esforzo, de moitas horas de dormir, de moitos nervios, de todos e todas as que nos fixeron disfrutar dunha velada con tanto arte, con tanto deseño. A verdade que é un honor poder compartir con vos esa enerxía e formar parte da vosa familia. E comezamos presentando o xurado para que tomen asento e poidan deliberar cal é o primeiro, segundo e o terceiro gañador do Desfilamos sexta edición deste ano. Tamén sabedes que tedes co voso voto ese premio de categoría, premio Palilleiras. Así que, por favor, que tome asento o xurado: José Luis Luaces, Tere García, Ana Pintos, Loli, Héctor, da Asociación Palilleiras de Mos, Cani Carnero, Maripaz, María Jesús e Ana Rosa Lista. Ese forte aplauso para eles, que o teñen ben difícil. Que tomen asento, ben parte do xurado. Falta un membro, me parece. Colla asento. ¿Estades preparados? E destelo ben difícil, Non quixera eu estar hoxe aquí pendente de decidir quen vai a ser o gañador desta edición. E comezamos con As viúvas dos vivos, proposta de Adriana Alonso dende Santiago. As viúvas dos vivos, que esa colección para esas mulleres que perderon o seu home, esa colección onde nos recorda a esa Rosalía de Castro e tes corazóns que sufren longas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Cando queirades adiante nesta pasarela, As viúvas dos vivos de Adriana Alonso dende Santiago. Pandora, no. Pandora, sí. Pandora, sí. Que bailabas costa remangada, que corrías más rápido que el río, que fixestes fogar do labirinto, que cantas coa voxa excitada. Que
Que puches por mí lo me estricelada, que reachas coa mármore sagrada. Estabas condenada ao divino, que fuxes do peso do destino. Enfermidade, vicio, tristura, placer, fatiga, loucura e vellez. 7 son os males, 7 os nomes de muller. como 7 os pecados capitais. Non queremos ir nada máis que ata o fondo, non queremos ir nada máis que ata o fondo, non queremos ir nada máis que ata o fondo, non queremos ir nada máis que ata o fondo, non queremos ir nada máis que ata o fondo. Nada máis ata o fondo. O teu foi pra min un nome sen medo. O teu foi pra min un nome sen medo. Levo as túas mans trenzadas no cabelo, levo as túas mans trenzadas no cabelo, levo as mans trenzadas no cabelo, levo as túas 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 mans trenzadas no cabelo. As viúas dos vivos de Adriana Alonso dende Santiago, lembrarvos que tedes que puntuar a proposta gañadora para vos, a que máis vos guste. Noraboa, parabéns a Adriana, esta maravillosa colección. E continuamos con Marina Lamelo dende Santiago e a súa proposta Vela Época. A colección Vela Época homenaxea a fascinante vida da Vela Otero desde a súa orixe galega ata o seu esplendor na Belle Époque. Cada look conta unha historia de éxito, poder e decadencia, refletindo a esencia dunha muller icónica e inesquecible. Adiante, Vela Época.
Marina Lamelo dende Santiago, noraboa por esa beleza. Esas tres propostas deste segundo concursante aspirante a ser o gañadora desta sexta edición de Desfilamos. E continuamos coa proposta de Estefanía e Pedro Orgaz desde Culleredo a Coruña, baixo o título de Miltra, unha reinterpretación dos personaxes máis emblemáticos do entroido galego, o peliqueiro. Destaca a artesanía e os bordados a man. Miltra. Temos o xurado moi atento, moita concentración, estou a mirar. Noraboa, Estefanía e Pedro Orgaz, dende Culleredo a Coruña, por esta magnífica colección Miltra. E continuamos con Oxígeno de Marta Pereiro, dende Tomiño, que ademais foi a que recibiu o premio do público esta noite. Un soplo de primavera nos bocetos, tres deseños que capturan a beleza da natureza con detalles florais en tecidos e aplicacións de encaixe e puntillas artesanais. Oxígeno de Marta Pereiro. I saw you dancing in a crowded room. You look so happy when I'm not with you. But then you saw me, caught you by surprise. A single teardrop falling from your eye. You could have asked me why I broke your heart. You could have told me that you fell apart. But you walked past me like I wasn't there, and just pretending like you didn't care. I don't know why I run away. I'll make you cry.
something that I should never say. Yeah, I broke your heart like someone did to mine, and now you won't love me for a second time. I don't know why I run away. I'll make you cry when I run away. Take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another. I realize that I'm much too late, and you deserve someone better. Save your tears for another day. Oh yeah. Save your tears for another day. Oxígeno, de Marta Pereiro en Tomiño. Que fai calor, pero que temos aquí oxígeno do bo, E rematamos esta sexta edición de Desfilamos coa proposta de Nicolás Liste desde Santiago, Perlas del Mar, unha colección de streetwear que reinterpreta o ideal de beleza de O nacemento de Venus de Botticelli a través da identidade de Galicia. A proposta fusiona a tradición e vanguarda utilizando como elementos clave o encaixe e a resina. Perlas del Mar, Nicolás Liste, dende Santiago. Esas Perlas del Mar de Nicolás Liste dende Santiago, esta proposta coa que rematamos este Desfilamos, e quedaría solamente por saber o veredicto do xurado e o voso voto, que van pasar xa a facer o reconto, así que non pensedes máis, votade a proposta que máis vos guste e logo xa saberemos quen é esa proposta gañadora segundo as palilleiras. Palilleiras que recibimos de moitos puntos. Moitas grazas por esta xornada, unha xornada de lecer, de familia, de territorio, de cultura, de artesanía, pero sobre todo de moito, moito amor. O que poñedes nas vosas mans en cada fío, en cada peza que perdura, en cada creación que supón un elemento único de terra, de relato, de narrativa, e que perdura no tempo e fai que cada traxe sexa exclusivo. Moitas grazas á Asociación Palilleiras de Mos e seguimos con este Desfilamos e coa xuntanza das palilleiras. Comezamos co sorteo. Facemos sorteo. A ver, que está aquí a presidenta, Monse Pereira. Vamos a partir con sorteo, un cachiño. Vamos a facer a entrega dos agasallos como todos os anos e algunha sorpresiña máis e saber quen vai ser o gañador, vale?
Entón, un cachiño de, mentras recollen os papeles, vamos a entreter co sorteo. Vamos. Perfecto, pois o xurado, por favor, señores do xurado, poden retirarse. Moitísimas grazas pola vosa presenza, a vosa opinión e o voso criterio. Que ganas de saber quen vai gañar. Non deixaron mirar nada. E imos comezar coa maior das axilidades que poidamos para empezar co sorteo deses regalos. A ver a quen lle toca. O temos por aí. Bueno, eu mentres atopei isto por aquí. Atopei isto que mirade que cousa tan fermosa, eh? Tomade nota, atendede. Non me digades que non é unha curiosidade o traballo que ten que levar esta peza. Ten un valor prezo. É que é obra de Gabriela. Onde está Gabriela? Gabriela, noraboa por esta peza. Claudia. Teño unha manía de cambiar os nomes. Claudia, ven comigo, por favor. Se non queres vir comigo? Pon unha Pamela, pon o que queiras. A ver que luces así na cámara. De onde vindes? De Moaña. Esas palilleiras de Moaña, ese forte aplauso e esta maravilla que me queda, non estaba programado con este vestido deseñado por Johannes Senior, o gañador do Despilamos do ano pasado. Non me digas que non estou guapa. Pois moitísimas grazas, devolvocho. Xera conxunto. Pois moi ben pensado, moitas grazas, toma asento. E comezamos con ese sorteo. Temos todo listo? Todo listo. A ver eses números das rifas, non? Hai uns números. Vale, atendede. Que empezo, 281. 281. 694. 694. 700. 700. 393. 393. Isto mellor que o sorteo da Lotería do Nadal. 319. 319. 319 por aquí. 594. 594. Xa se vai chegando a xente co seu premio, co seu boleto gañador. Seguimos con 814. 814. 814 por aí. Van xa chegando eses afortunados gañadores de diferentes agasallos. Isto sempre leva así un pouco máis de tempo, 814 foi o último que nomeamos. Pensa que me vou deshidratar, pero son unha muller de Mos. Eu aquí, vamos, vestida con estes tacóns ata noite. Non preciso.
Seguimos? Mira, sácame papeles. Xa que estás aquí, vas facer de man inocente. Que che parece? Guau. A ver. E seguimos co gañador que teña o número 1030. 1030. O 69. 69. O 266. 266. 917. 917. Sabes, é que hai moitos regalos que dar hoxe, 738. 738. Di por aí unha muller que remexas. Remexe ben, mete a man a to fondo. Aí, ven así. Aí, xa están conformes. É que hai que pasar a auditoría. 443. 443. Aí con ganas. Estás facendo estupendo. Ademais de desfilar, de ser bo alumno, de xogar ben o fútbol, de ter eses ollazos. 547. 547. E ademais palillas. Non? Estás aprendendo coa boa. Que ben. O 666. 666. A ver, o 18. Un 8. Non digades que non o está a facer ben, de premio. 558. 158. 158. 95. 95. A ver este. 932. 932. Mira que cara de atención todos. E continuamos, seguimos co 310. 310. O 103. 103. Remexe, este home o está a facer estupendo, Moi ben. O 940. 940. O 1157. 1157. 330. 330. 330. O 122. 122. Este queres dicilo ti? O 61. 61. Mil 188. 1188. $846. 846. 467. 467. O 1225. 1225. A ver, un momentiño que vou repetir estes, Atención. 846, que non aparece o afortunado. 1188. 95. 122. 61. 1030. 1030. 917. 917. 69. 281. 330. E 103. Seguimos.
397, 397. O 552, 552. O 1183, 1183. 911, 911. A mí nunca me toca nada. O 102, 102. 925, 925. Se nos pode levar para o sorteo da lotería de Nadal, a que sí? Polo menos. O 506, 506. O 1218, 1218. 786, 786. O último desta tanda vai para o número 1226, 1226. Están coa suma, E din que esta cousa moi asustada. Que nervios, por favor. Así a golpe de domingo, con esta calor que fai este primeiro día de verán que vos dicía antes, Que nervios, que nervios, que nervios. Bueno, vamos a mencionar e agradecer a todas as asociacións que asisten hoxe a esta 18ª xuntanza de palilleiras. A Rebulideiras de Cotobade, profesora Clara Leiro. Non? Porque hai máis regalos agora. Que sorte, hai máis cousas aquí que dar hoxe esta tarde. Bueno, pois entón, chamo por favor para que se achegue a esta pasarela a Corporación Municipal, alcaldesa dona Nidia Arévalo. Para aí, vale, porque imos ir chamando a cada asociación e a súa profesora para que se achegue aquí e logo facer unha foto toda de familia, vale? ¿Sí? A Rebulideiras de Cotobade, profesora Clara Leiro. A Banca de Pontevedra, profesora Clara Leiro. Laura Viqueira, Palilleiras da Guarda e o Rosal, profesora Teresa González Rodríguez e Úrsula Rodríguez Mauri. Agrupación Revolteiras, Porto do Son, profesora Maribí Santos. Anduriñas, dende Caldas de Reis, profesora María Dolores Leal Vicente. A Sementeira, dende Redondela, profesora Concha. A Flor de Lis, dende Silleda, Manuel Dobarro. Sisifo, dende Vigo, profesora Mari Carmen Vendalla Rodríguez e María Teresa Babío. Arte de bordar, dende Vigo, profesora Nieves Alonso Fernández. Mulleres Rurais da Arnoia, profesora Mari Carmen Vázquez. Abella Otero, dende Valga, profesora Lourdes. A Floriña, dende Vilanova de Arousa, profesora Elda. As Parrulas, dende Vigo, profesora Merchi. O punto da Palilleira, dende Pontareas, profesora Dolores Fernández Solla.
Centro Artístico Esportivo dende Pontareas, profesora Rosa Domínguez. O Bolillo Viaxeiro dende Vigo, profesora María Jesús Rodríguez Parga. Xoaniñas dende Salvaterra, profesora Amalia Malena López, Ángeles Graña e Tere García. Fíos e Redes dende Moaña, profesora Claudia Ramos González. Concello de Coirós, A Coruña, profesora María Luisa González. Asociación Amuruba, Valeixa Cañiza, profesora Ana Gregorio. Palilleiras do Baixo Miño, dende Tui, profesora Salomé Álvarez Cani. Asociación Mediopar, dende o Porriño, profesora Alba Ramírez. Arte no Fío, profesora Adela. As Nosas Rúas, profesora Adela. Asociación San Juan tamén, coa profesora Adela. Avante dende Sanxenxo, profesora Ana Pintos Vidal. Agrobello dende o Grove tamén, coa profesora Ana Pintos Vidal. Foz do Miño dende a Guarda, profesora Loli. Asociación Xanela As Pontes de García Rodríguez, profesora Marisa Hermida Orosa. Asociación Alberquercus As Pontes de García Rodríguez, profesora María Hermida Orosa. Iluminadas do Xilmeaño, profesor Miguel. A Casiña Artesanal de Coles, profesora Norma Vázquez. Ana Rosalista. E rematamos coa Asociación de Palilleiras de Mos, coa profesora Pastora González e Marina Insua. E temos xa foto destas 35 asociacións de palilleiras. Ese forte aplauso para todas elas. Eles tamén. Moitas grazas por acompañarnos, Pastora. Todos máis xuntos, máis xuntos, máis xuntos. Imos facer unha foto coas profesoras, profesores destas distintas asociacións, 35. Quería pedirlle tamén, por favor, a directiva da Asociación Palilleiras de Mos, que levan a traballar todos estes días sen parar, sen descanso, para ter hoxe e onte esta festa do palillo. A directiva da Asociación Palilleiras de Mos, que se acheguen estas mulleres que fan un traballo extraordinario, estas mulleres de Mos, das distintas parroquias. Temos a foto ben? Está todo ben? Moi ben, está todo ben. A ver, si se pode ser, gustaríanos pedirvos que vos acheguedes un poquinho máis hacia a pantalla. Un poquinho máis hacia a pantalla. Gracias. Para facer a seguinte foto. Todas e todos un poquinho máis hacia atrás, por favor. Chega un momento moi emocionante, a verdade, con todas estas mulleres, esta foto de familia destas asociacións. Algún home por aí que xa vemos, noraboa tamén. Espero que vos traten ben estas mulleres todas, non? Sí? Vale. Pois chega un momento moi especial, porque queremos facer un recoñecemento
con todo o cariño a palilleira máis lonxeva. Esa muller hoxe que queremos pedirlle que se achega a esta pasarela é dona Rosario González García e fai entrega dona Nidia Arévalo dese agasallo, nese recoñecemento a esa palilleira con tanta trayectoria, máis lonxeva. Noraboa, ese forte aplauso. Vamos a recibir a Rosario González García, que se emociona. Esa emoción, felicidades, Noraboa, Rosario González García, por esa paixón, por ese amor, por esa dedicación. Fantástica esta muller e todas as que fan perdurar este arte, a arte de palillar. Ese fortísimo aplauso a nosa palilleira máis lonxeva. Salimos por la carretera, la gente a mí me pregunta y yo le digo que yo estoy en Marianela, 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 estoy en Marianela, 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 estoy en Marianela, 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 y yo le digo que yo estoy en Marianela, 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 súbeme la música DJ, ¿qué pasa? Bajamos una botella de Grey, ¿qué pasa? Ando con los tigres de Gualey, ¿qué pasa? Dando la para con la gente de Cristo Rey Guay. Súbeme la música DJ, ¿qué pasa? Bajamos una botella de Grey, ¿qué pasa? Ando con los tigres de Gualey, ¿qué pasa? Esa emoción da familia. Y continuamos. Quería pedirle para, bueno, ir pechando xa este evento. Non quería que vos forades, Ainda non quería que vos forades. Se podedes, sí, da igual, da igual. Da igual ou non, a ver. Sí. Podedes tomar asento, podedes tomar asento. Sí, podedes tomar asento. Sí, a directiva que queda aquí, que non me deixe sola. Aquí que temos que ter esta xente maravillosa. Bueno, pois como dicía, para ir rematando, para ir pechando esta edición, quero chamar, por favor, a alcaldesa dona Nidia Arévalo para que se achegue aquí a esta pasarela, nesta contorna do Pazo do Mos dos Xardíns, con Montse Pereira, presidenta da Asociación Palilleiras de Mos. Moi boas tardes, Nidia, grazas por vir. Bueno, moi boas tardes ás palilleiras de Galicia, que se dan cita hoxe aquí en esta contorna do Pazo de Mos, e vos digo que é casi para clausurar as festas da Rosa. Todavía nos queda unha fin de semana por diante de moito deporte, con ese certamen maravilloso da nosa campeona do mundo, Patricia Martínez, e tamén con ese campeonato de patinaxe. Pero estamos prácticamente no final, e o final pois ten esta parte que é unha das cando facemos homenaxe á artesanía de Galicia, a tradición, o traballo das mulleres e dos homes, pero fundamentalmente das mulleres. E por eso eu dou as gracias de convidarme tanto onte como hoxe a este fin de semana que é un dos máis especiais do noso ano, non solamente das festas da Rosa, sino que do noso ano. Sabedes por que é especial? Porque nos nos damos conta de que hoxe, onte, poñemos en valor o traballo fundamentalmente das nosas mulleres. Das mulleres que no seu momento quixeron asociarse
quixeron saír da súa casa para pasar o tempo libre entre veciñas, para rirse, para facer excursións, para aprender a encaixar, a facer encaixe de bolillos, para pasalo ben, para empoderarse. Que necesario é, verdade? Porque estamos en un mundo todavía donde a igualdade real non a temos entre as mans. E, polo tanto, temos que seguir traballando para que teñamos todos e todas as mismas igualdade de oportunidades. Por eso, sempre que falo de igualdade, tanto aquí como en calquera outra parte donde me dan a posibilidade de falar de igualdade, me acordo sempre das mulleres de Mos. As mulleres de Mos que hai casi 30 anos ou máis de 30 anos se asociaron, as mulleres rurais, as mulleres teatreiras, as mulleres palilleiras, as mulleres de todas as parroquias que quixeron facer do seu tempo libre algo fermoso e maravilloso como isto. Por eso eu digo que este tempo de lecer, de onde nace este encaixe de bolillos, o que foi no seu momento o programa Supérate donde comenzou, pois hai que acordarse de todas as mulleres de Mos que levan camiñando ao longo de todos estes anos en ese tempo de lecer. En ese tempo de poñer en valor as palilleiras, a artesanía de Galicia e a tradición. E a mí me encanta que o pobo se una, que o pobo loite xunto, que o pobo faga posible moitas cousas, pero tamén me gustan as administracións públicas que están ao lado do pobo, como é a do Concello de Mos e como é a Xunta de Galicia, porque senón non sería posible. Por eso eu hoxe quero dar as gracias, en primeiro lugar, ás mulleres palilleiras de Mos. Un fortísimo aplauso ás mulleres palilleiras de Mos, que fan posible este desfilamos, esta xuntanza de palilleiras. E o que é máis importante, o que hai detrás desta pasarela, o que hai detrás de cada encaixe de bolillos, que eso é o ratos libres, as sonrisas, desafogar os problemas. Que importante, verdad? Eu vexo para moitas de vos que vos coñezo e sabedes que estou dicindo unha realidade. Que momentos tedes xuntas, non? Esos momentos que é o tempo de lecer. Por eso estou moi agradecida de que o Concello de Mos, a través das súas concellerías, puxeran en marcha hai moito tempo ese tempo de lecer. As administracións públicas ao lado do pobo, traballando co pobo. Senón non sería posible, por moito que o pobo queira, se non hai quen axude, quen entregue fondos. E aí están as administracións comprometidas. Querida Monse, eres un exemplo de superarse. Un exemplo de muller de Mos, de muller valente, de muller que sabe o que ten entre mans. Porque Monse é unha muller rural, pero unha muller emprendedora. E o digo con mayúsculas. Unha muller emprendedora, unha muller nai, unha muller filla, unha muller que fixo posible pois que hoxe sea unha gran emprendedora, que todos sabemos o ben que fai as cousas todas as mañáns, todos os mediodías, o ben que o pasa co seu fillo, coa súa familia. Este é un exemplo dunha muller de Mos, Monse Pereira. Monse Pereira que lidera as mulleres palilleiras. Monse Pereira, pois que eu hoxe vos digo de verdad que vos pido un fortísimo aplauso porque é un exemplo. Isto é unha muller de Mos, Monse Pereira. Sí. Esta é Nidia Arévalo. Di meu pai moitas veces que ten dúas fillas, unha sei que é senadora e alcaldesa. Eu son a que traballo aí atrás. Eso é verdad. Ela é a que traballa. Eu sempre digo que teño a sorte de vez en cando coller o micro e contarvos algunha cousa, pero as que traballan detrás son mulleres como a Monse, mulleres como Julia, mulleres como Sara, como Laura ou como Feli. E gracias a iso que ela nos apoia, podemos facer todo isto, vale? Ela como muller, como alcaldesa, somos Mos. Somos Mos e hoxe vos digo, gracias e benvidas a todas as mulleres que vides de todas partes de Galicia. 35 asociacións de todas as provincias galegas. Hoxe facedes gala da artesanía, do encaixe de bolillos e estamos agradecidos de recibirvos aquí no Camiño de Santiago, na contorna do Pazo de Mos, en este lugar maravilloso que se pudo restaurar e recuperar gracias efectivamente ao pobo, pero tamén gracias ás administracións públicas que estiveron sempre ao seu lado. Eu como alcaldesa, que son aquí, deste recunchiño, que é o mellor lugar do mundo, vos dou as gracias a todas por facer grande a Mos,
por facer grande as palilleiras de toda Galicia. E vos digo que vivan as festas da Rosa, que viva Mos, que somos Mos, pero que viva Galicia. Moitas gracias. Gustaríame chamar a directiva que me acompañe aquí. A Monse tamén, porque hai que dicir unha cousa. A min poñen o meu nombre, vale? Porque, bueno, se cadra son a cara como máis visible, como lle pode pasar a Nidia, pero este é o traballo. Esta non son eu, son elas. O aplauso é delas. Eu podo querer facer moitas cousas, pero se elas non están, isto non pode ser, vale? Este sí que é o traballo, vale? Este é a recompensa de que poidamos estar na nosa casa e facer unha festa, e facer un desfile e delas, gracias a cada unha delas, porque sin vos non se pode facer. Gracias, Monse, porque sin institucións non se fai, sin concello non se fai, sin que a Fundación Pazo de Mos non nos abra as portas non podemos facer, pero sin unha presentadora, sin un equipo directivo, sin unhas rapaces que creen no que facemos e de pronto os pais traenos a desfilar, sin o meu que saliu un pouco sin vergüenza por aí, que anda sempre liando. E queremos facerlle entrega a todo o apoio sempre. Onde está? Aquí. É que é o directo, vale? Antes de terminar, entregar o concurso, gustaríanos facerlle entrega a Nidia de un agasallo que é feito con todo cariño, feito en Mos, que nos gusta que leve o sea, ela sempre nos apoia e nos gustanos que vaya lucindo polo mundo, sobre todo por Madrid, que vayan sabendo onde estamos. Abre. Bueno, moitísimas gracias. Son uns pendientes fantásticos, maravillosos, de encaixe de bolillos, que teño que confesarvos que creo que xa teño todas as prendas. Sí, algunha ainda queda, Monse. Pero bueno, o agasallo máis grande que eu me levo é vervos aquí a vos e velas a elas. E sabedes que o pasado 13 de xuño tuve a suerte de poder poñerme ese vestido que foi gañador o ano pasado deste concurso Desfilamos, non? E eu me vou a comprometer de novo. Gane o que gañe, sexa cal sexa, xa sei que algún é máis atrevido que outro, pero sin saber quen é o vestido o modelo gañador, eu me vou a comprometer a que o ano que ven, por suposto, volva a poñerme pois o que máis apoio teña do xurado, do público, porque ao final ese xesto pois é un xesto a elas, as palilleiras, é un xesto a moda, é un xesto, como digo, a Galicia, a artesanía de Galicia. E non me acordei antes, e quero dar as gracias tamén a todos os diseñadores que concursaron onte, e por suposto a Noraboa, pois os que quedaron finalista, e xa vaya por diante os que van a gañar terceiro, segundo e primeiro. E hai un premio especial de palilleiras. Moi ben, pois sabedes unha cousa, somos afortunados de poder tervos aquí, as modelos que pois son moi valentes tamén, porque moitas non son modelos profesionais ou casi ningunha. Veñen aquí pois a sacar o mellor de sí con toda a valentía, con todo o orgullo diante das súas veciñas. A maioría son de Mos e lle quero dar as gracias a todas elas, igual que insisto a todos os diseñadores. Eu dou por clausurado este desfile sexto, Desfilamos, e vos digo que xa nos estamos preparando para o seguinte, que é o vindeiro ano 2027. Moitísimas gracias, palilleiras de Mos, porque en ese armario que teño, pois teño moitísimos recordos vosos, que disfruto, que poño e que levo pois no corazón, e a xente que me pregunta, pois lle digo, é das palilleiras de Mos. O pasado 13 de xuño, pois moita xente decía, pois que bonito o vestido, e eu decíalle, é das palilleiras de Mos, sin entrar en detalle que do que se trata, de poñer en valor as palilleiras de Mos. Mais nada, a todos e a todas, moitísimas gracias por estar hoxe aquí con un poquinho de calor, pero gracias por acompañarnos e por facer posible este certamen. Moitas grazas, Nidia, ese forte aplauso. Calor sí, pero bueno, corre de cando vez un poquinho de aire por aquí, polas esquinas, e aquí estamos
felices de compartir, non solamente admirar as vosas pezas, senón de compartir este momento con todos e con todas vos. Directiva da Asociación Palilleiras de Mos, queremos aproveitar que estades agora mesmo aquí para entregar o premio Palilleiras. Ese premio tan especial que é o premio resultado do voso voto. Temos os deseñadores, por favor, prevenidos todos, porque vou desvelar o gañadora do voto deste público, desta audiencia, de todas e todos vos das Palilleiras. Ese premio Palilleiras desta sexta edición de Desfilamos, dentro destes festexos da Festa da Rosa, é para a colección As Viúvas dos Vivos. Noraboa! As Viúvas dos Vivos, temos unha das propostas un pouco máis limitadas en mobilidade, vai un poquinho máis despacio. Porque a posta en escena requería esa pausa das viúvas dos mortos, esas mulleres que sufriron e sufren a perda dos seus maridos, dos seus homes, dos seus pais, dos seus amigos no mar. Vai entrega, como non pode ser de outro xeito, nesta 18ª edición de Xuntanzas Palilleiras de Mos, a directiva deste concello, a directiva da Asociación Palilleiras de Mos, todas hacia adiante para sair na foto. Ven, pastora. Estamos, entramos ou recoloco? Recolocamos, está, din que sí, perfecto. Grazas. Noraboa. Noraboa, voltamos ali ao sitio porque aínda queda por desvelar o terceiro, o segundo. Non, mellor quedade, mellor sí, porque esta muller camiña un poquinho máis lento porque é normal, estaba explicando eu, non sei se eu conseguín esa sensación, esa emoción, esa viúva, non? Que ten que ir nese pasiño a pasiño, nesta pasarela. Imos proceder a entrega, non imos proceder a entrega, imos co sorteo. Esperamos aquí un pouquiño, é como unha pausa de publicidade. Temos voluntario. A ver, vou repetir aquí uns que aínda non viñeron a reclamar o seu premio. Este é o momento da publicidade, 1226 1226 1225 1225 281 281 69 917 103 397 1183 911 552 552. Algún máis acaba de vir. Seguimos co sorteo. $852 577 577 873 873 527 527 876 876
1238. 1, 2, 3, 8. 1041. 1, 0, 4, 1. Aquí temos un experto nesto. Monse, podes. Gracias pola túa axuda, pero quedo con este home. 569. 569. Teño o mellor dos axudantes. 339. 339. 1043. 1043. 548. 548. 1050. 1050. 1050. O 35. 35. Remexe ben. Que aquí non hai trampa ni cartón, hai unha man inocente deste palilleiro tan noviño. 298. 298. 1192. 1192. O 205. 205. 205. O 1057. 1057. A ver ese 1057. O 167. 167. O 1254. 1254. Seguimos quitando números, ¿verdad? Ainda quedan agasallos. 243. 243. A ver, ¿cómo íbamos? O 921. 921. 921. Non quedan moitos xa, 181. 181. O 934. 934. Cantos quedan por sacar? Ainda quedan algúns, non? Antes de sacar o especial, o premio especial. Última chamada. A ver. O 1192, 192. 577, 577. 1225, 1225. 281, 281. Non estábamos atentas, Non estábamos atentas. O 69. O 900, 917. 917. Pois non estaban atentas. O 397.
397 1183 113 911 911 1043 1043 552 552 569 569 339 339 1226 1226. Chega máis xente, Nora boa. Collede por aí, por favor. Sí, por aí, a ver. Imos parar uns segundiños, uns segundiños para facer un reconto. Estes aínda quedan por sortear, ¿no? A ver. Contame dese premio especial, que estou tan intrigada. Temos un premio especial que está aquí detrás, que é un chal donado por Verónica Greco de Argentina para facer un sorteo especial para o día de hoxe da Xuntanza de Palilleiras. O último premio é este chal feito, que sepa eu, de alpaca, de fío de alpaca, porque ela vive en Argentina. Pois é unha preciosidade. Moitísimas grazas por esa doazón para sortear ese premio especial nesta Xuntanza de Palilleiras. Imos ver como co reconto seguimos, a ver. Seguimos. Seguimos entón con 938, 938, 938, 164, 164, o 1231, 1231, o 195, 195. Vanse achegando a recoller os seus premios. Comprobamos. Menudos voluntarios que temos nesta edición. A ver que nos contan. Ven comigo. Alicia. Hola. Que tal o curso? Estás de vacación xa? Como se nota, Sí, é verdade. Xa remoto o curso e agora xa ganas para o verán. Pero ti eres moi boa estudiante, a que sí? Sí. A min díxeme un paxariño que eras moi boa nena. Moi boa estudiante. Tocas algún instrumento? Como os teus irmáns? Sí, eu toco violín. Pois agradezoche que estés botando unha man hoxe aquí, puidendo estar na praia, por exemplo, Verdade? Gracias, Alicia. Continuamos. Temos máis premios. Quedan 8 premios. 650. 650. A ver eses últimos 8. 611. 611. Os últimos xa deste ano, 770. 770. 731. 731. Cantos levamos? 5. 5. As últimas 3 papeletas. 792. 792. 565. 565. Creo que queda un, ¿verdad? Xa? O 573. 573. 573.
Non estaban moi atentas. O recoñece esta muller. Non estábamos moi atentas. Home, se fose para chamar a xente para ir a botar o sulfato, sí, pero para ir a recoller un premio, 573. 573 aparece por aí. Xa o temos, Queda o especial. A ver, esa man inocente para o especial. Especial. Que responsabilidade, Monse. Carai, que responsabilidade. Hai cousas peores. E tanto que hai. Isto sempre é unha boa nova, darme un regalo especial. E ademais tan fermoso, que non ten valor. E vai parar para o número, atentas, E atentos. O 478. 478. A ver, 478, esta fermosura confeccionada con encaixe de palillos helada alpaca. 478, 478. Temos por aí? Palilleiras de Mos, temos a gañadora deste regalo tan especial. 478, comprobamos. Pois sí, noraboa. Aquí. Mira que ben lle queda. Que fermosura. Que fermosura de peza confeccionada con encaixe de palillos. Helada alpaca. Que ven de Argentina. E xa estamos na final. Xa estamos na final. Quero pedirle a todos os concursantes, estes finalistas, de entre un total de 9 propostas que concursaron onte, por favor, que se acheguen para acompañarnos nesta pasarela, no principio desta pasarela, por favor, para ir desvelando os gañadores, todos para aquí, co deseñador ou deseñadora. Quería pedirle, por favor, ao presidente da Fundación Pazo de Mos, a don Ramón Alfaro, que nos acompañe para facer entrega do terceiro premio desta sexta edición de Desfilamos entre as actividades da 18ª Xuntanza de Palilleiras de Mos. Ese forte aplauso para estes finalistas. A ver se vos podedes achegar máis, juntarvos o que poidades entre vos. A ver que se vaya Velutina. Don Ramón Alfaro, por favor, achéguese aquí comigo. Moi boa tarde, moitas gracias por acompañarnos. Non se viu nada.
Monse Pereira, por favor, aquí ao meu carón. Bueno, a verdade é que foi unha edición de 10. Unha edición de 10, noraboa a todos e a todas. Pois imos ali, vamos a desvelar o gañador, o terceiro posto, segundo a votación do noso xurado, é para a colección Mitra. Noraboa. Entrega don Ramón. Aquí adiante, por favor, cos vosas propostas, a colección, eses peliqueiros, esa tradición. Vai entrega ao presidente da Fundación Pazo de Mos dese terceiro premio valorado en 100 euros. É o valor que ten cuantificable, pero sobre todo o valor desta xente por acudir onte e hoxe aquí a Mos neste Desfilamos. Parabéns. O temos xa o link, xa sei cal é o segundo gañador. Para este segundo premio vai facer entrega, como non pode ser de outro xeito, a nosa presidenta Monse Pereira, presidenta de Palilleiras de Mos, que se achega aquí. Sí, pero un poquinho máis, xa sei que sempre estás Monse con Monse. Monse Pereira, Monse Martínez, porque ese segundo premio, Monse, vai para a colección Perlas do Mar. Unha proposta disruptiva, unha proposta masculina, forte aplauso para Perlas do Mar, esa proposta con acento en masculino de estes mozos. Noraboa. Estamos preparados, preparadas. Mira, teño a pel de polo, e non é polo frío. Nidia Arévalo, por favor, vai facer entrega deste primeiro premio. Que emoción. Porque o primeiro premio desta sexta edición, valorado en 600 euros, despois do escrutinio do xurado, vai parar para Oxígeno para Tomiño. Adiante. Noraboa. Foi o premio ademais do público onte a noite. Unha deseñadora, unhas modelos que se emocionaron xa ao recibir o premio do público. El de Tomiño, moi cerquiña de Mos. Todo o talento desta muller. Noraboa. Monse Pereira está besando, pero a ver, achegademos un poquinho máis para aquí, un poquinho máis, para pechar a foto.
a proposta gañadora. Noraboa. Temos ademais o seu marido aquí moi emocionado. O teu marido, creo, verdad? Moi emocionado. Está aí. Claro. Que ele da Guarda. Non é de Tomiño, pero é da Guarda. Pois ata aquí. Grazas por vir. Noraboa a todas, grazas pola vosa labor, pola vosa paixón e polo voso calor. A todo lo que ven, moitos chicos. Montse Martínez de Mos.